O Curtas Festival do Imaxinario regresa un ano máis a Vilagarcía. O evento superará este ano a programación da edición anterior coa reproducción de 99 pezas audiovisuais. Serán 10 días de cine que volverán a traer a Vilagarcía os amantes do sétimo arte. Xa é unha referencia, xa é unha marca de Vilagarcía que leva o nome da nosa cidade a todos lados. É un festival que é fruto do traballo de moita xente. Luís é a cabeza visible, pero toda a xente que colabora con el ha conseguido ao longo destes anos consolidarse como unha referencia nos festivais audiovisuais de cine fantástico. Das 99 obras, 42 serán estreas a nivel galego, incluindo 3 delas a nivel mundial. A edición estará centrada este ano na película Gremlins. O festival tamén celebrará xornadas paralelas ás reproducións audiovisuais pro goce dos afeccionados ao cine. Entre esas xornadas estará presente o director da película estrela, Joe Dante. Este ano, evidentemente, todos sabemos que está un pouco centrado, xa se ve na exposición na figura dos Gremlins. Vamos a ter, ademais, a oportunidade, como ben dixo Luís e Sonia outro día, de ter a oportunidade de ver ao pai das criaturas, a Joe Dante, aquí na nosa cidade. Así que os que, como decía tamén outro día, os que crecimos, unha xeración que creceu vendo, entre outros, pero Gremlins ou unha das figuras máis destacadas, pois vamos a ter a oportunidade de darlle as gracias ao pai das criaturas. O festival conta co apoio das diferentes administracións, entre elas a Deputación de Pontevedra, que o inclúe dentro da súa marca de eventos Rías Baixas Film Fest. Estamos moi implicados porque entendemos que estes festivais tamén desenrolan unha actividade económica nas zonas nas que se desenvolven, que nestes momentos é moi importante e tamén ven a axudar a despertar esa situación económica que precisábamos tamén dunha axuda extra. O festival celebrarase do 22 ao 31 de outubro. As entradas poranse á venda a partir de mañá.